películas non están feitas para os críticos, as películas están feitas para que as vexa todo o mundo. Eu traballei con pajares. Tienes unha enciclopedia, tienes Google. Que pasa, freaks? Hoxe imos a estar con Alfonso Agra, consagrado actor cunha traxectoria que abrangue tanto teatro como cine e televisión. De seguro que o lembrades polos seus personaxes icónicos en series como Terra de Miranda ou Serra Moura, así como a súa inestimable axuda durante anos para librarnos tanto de ratas como de ratos. É máis que salientable a súa traxectoria como actor de dobraxe, así como a súa aparición en series como Fariña, El desorden que dejas ou Néboa. Preparádevos para coñecer os filmes do bo de Alfonso. Listos, caníbales? A ver, eu nacín en Arzúa, pero meus pais foron emigrantes, viñéronse de Arzúa para Vigo, pero nos veráns, meus pais mandábanos de vacacións a Arzúa a casa duns tíos que tiñamos alá e todo isto. A única televisión que había naquela época en blanco e negro era na casa de meus tíos. Entón ali nos xuntábamos pola tarde, bueno, os primos e nenos do barrio, todo eso, a ver algunha cousa. As primeiras referencias que teño son, basicamente, de series de televisión, que, claro, hoxe en día vos pode sonar a chinos, que unha chamábase El Virginiano e outra chamábase Bonanza, que eran series de vaqueiros. E despois os primeiros recordos de cine eran películas tamén, na televisión, basicamente, e acórdome unha película que se chamaba Fu Manchú, que era unha cousa dun chino con uns bigotes alargados. E claro, éramos uns cativos moi pequerrechos, dábanos un medo todo aquilo porque era malísimo. Eu incluso teño borroso, pero creo que o actor era Christopher Lee, que despois fixo de Drácula e todos estes, un actor inglés. Sí, saiu en, non sei se Harry Potter non, El Señor de los Anillos, sí, hai 3 ou 4 anos, acórdome que o estaban vendo os meus nenos na casa e ainda vin, agora faleceu, non? E despois aquelas, había outras películas que despois houve algún remake deso que se chamaba Godzilla, peleaba con King Kong e todas as cousas, e todo moi primitivo, pero claro, cando eres moi pequeno, esas cousas metíanche un medo, non? Esos son os primeiros recordos que teño da infancia. Despois, pasado o tempo, recordo que íbamos aquí en Vigo ao cine Disol, non sei se era Disol ou Disol, e outro cine que había na Florida, que non recordo o nome, o sea, arriba, o patio era aínda con bancos de madeira, no? Estábamos arriba, entón aquilo era un espectáculo, no? Porque, bueno, aí comías pipas, o típico, cacahuetes, todo isto, bueno, claro, todo iso acababa en riba dos que estaban abaixo no patio, bueno, era unha cousa, montábanse uns escándalos tremendo, no? E aí vin eu as miñas primeiras películas. Bueno, o tema de películas de chorar, isto é inmenso, que se nos poñemos a buscar películas de chorar, a ver, eu agora non tanto, pero eu sempre fun de chorar fácil, vendo películas, eu me emociono facilmente. Bueno, hai unha película que tampouco é seguramente nada trascendental, pero que a primeira que recordo que se chamaba El Imperio del Sol, unha historia, a guerra chino-xaponesa. E entón, en toda esta marabunta de miles de persoas escapando e todo isto, hai un neno, fillo dunha familia rica, que queda perdido, solto. Entón, a película conta o drama do neno, que como sobrevive. Bueno, un dramón de unha cosa así que chora seguido, moi bonita, moi tenra e todo isto. Bueno, é un exemplo, non? O Imperio do Sol. Bueno, para películas de humor tamén volvo moitos anos atrás. É curioso porque, bueno, eu agora non vexo demasiado cine, tamén porque, entre outras cousas, porque como eu me dedico a isto, a ser actor, e aínda por riba tamén fago dobraxe, de maneira que eu estou metido no mundo de todo isto do audiovisual e tal, moito tempo, estás un pouco saturado. E volvo no tema da película de humor, volvo tamén moitos anos atrás, supoño que o que nos queda grabado aí son esas cousas que ves, bueno, supoño que esta película que se chama A vida de Brian, tamén é unha película, home, non da infancia, pero eu debía ter 20 e poucos anos cando
cando se estreou esa película, que era unha película o que é un pouco a Biblia e todas as cousas, desgracias, as pelexas cos romanos, con humor, no, con un cachondeo de la leche, no? E trasfondo tamén de mensaxe, un pouco desmitificar todo isto da religión e todo isto. E moi divertida esa película, porque os tipos, os Monty Python son xeniais, e acórdome unha escena moi divertida que era, había unha vez un discurso dun emperador, entonces todos, claro, morrían coa risa, cada vez que falaba o tipo dicía unha frase, eu non sabía que pasaba, porque se rían, despois, bueno, creo que os castigaba, e, bueno, en fin, unhas historias. E aparte, claro, nos anos 70 ou por aí, claro, todo eso estaba moito máis que agora, o sea, a política tiña, quizá é porque nós éramos novos, estábamos tamén estudiando e toda esta historia, e estabas no momento, non, da euforia política e tal, non? Que despois eso vaise enfriando, o que sexa. Pregúntasme por unha peli que non disfrutei. A verdad é que non traio os deberes preparados, porque non me acordo de ningún título. Pero, a ver, moitas veces o que pasa con películas que moitas veces ti faste unha idea preconcebida por cosas que escoitas ou por referencias que che dan e non sei que, e de repente, bueno, pois ti, non sei se para ben ou para mal, as referencias que che dan fan que te posiciones dunha maneira determinada e despois a película, pois, ao mellor non che gusta tanto ou defraudate totalmente, en fin, pero non me acordo ningún título en concreto. Bueno, me están apuntando por aquí unha película, alguén da casa, El Joker. Eu vin recientemente El Joker, non a vin cando se estreou nos cines e tal, non a fun ver, evidentemente, e non vexo moitas películas en concreto dese estilo, porque eu que xa me vou facendo maior, películas tremendas, duras e todo isto, pois non me chama nada a atención, non? E entón o Joker, que eu xa vira o tráiler, pois, tiñame pinta de efectivamente de non gustarme. Bueno, vale, sí, está ben, pero moito ruído e tal, pero non é unha película feita para min a estas alturas. É feita para outras edades ou para outro tipo de xente, non? Porque todo ten o seu público e todo. E o Joker, vale, a ver, vale, pois mira, se hai que vela vese, pero non perdería o tempo por ver o Joker, por exemplo. Culpable de algunha peli que tal, non me sinto culpable de ninguna, únicamente dunha porno, vamos. Eso sí, non se pode contar, non? Pero o resto, unha cousa, primeiro, o tema dos críticos é moi particular, porque cada un critica ou opina desde unha óptica moi particular, que non ten por que coincidir coa túa ou con ninguén, non? Normalmente, ademais, os críticos ven as películas desde unha óptica moi profesional. Non é a do espectador. As películas non están feitas para os críticos, as películas están feitas para que as vexa todo o mundo. E entón, hai cantidad de películas. Por exemplo, eu acórdome de toda esa época de Andrés Pajares, José Sacristán, José Luis López Vázquez, películas destas de tonterías que eran auténticas maravillas e o único que queres é rirte un pouco e pasalo ben e punto. Eu traballei con Pajares, fíxate, tías. Hostia. E estaba xa o tipo, bueno, ahora creo que bueno, ahora xa debe ser moi maior e tal, pero estaba como unha auténtica caldereta, tío, xa daquela, tiñan que andar detrás del, porque escapaba, desaparecía, non estaba, non sei que, o tipo non paraba, bueno, coas mulleres do equipo, todo isto, o tipo tiña unha auténtica obsesión, andaba sempre detrás de alguna, no? Era moi divertido, o tipo era xenial, era xenio, pero estaba xa daquela, buf. No, esas películas ademais hai que velas, non todo ten que ser obras maestras ou grandes películas, no, hai que... Cada un ve o que lle guste, punto, e non ten que sentirse culpable de nada. Bueno, caníbales, que? Gustou vos a entrevista? Se vos tamén era destos que lanzabades pipas no cine, entón, dadelle o like, compartide e suscribidevos. Lembrade que se queredes apoiar o noso proxecto, ben podedes facernos unha chega na nosa conta nas Illas Caimán ou ben mercar unha das nosas fabulosas camisetas. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Xa sabedes, unídevos a nosa tribu, caníbales!